Rita, Alfred, Milo, Mamu, Olga, Kalalo. Rita, Alfred, Milo, Mamu, Olga, Kalalo. A tropa de trapo. O pastor. Cando imos volver coas outras? Como dis? Como que como digo? Quero volver coas outras agora mesmo. Mira unha cousa, penso que estás enganada. Que ovella máis feitiña. Hai que velo limpa e branca que estás. Menos leria. Pódeslle dicir ao palleiro pastor este que levanto o cu. Quero ir co resto do rabaño. A que ven iso de palleiro pastor? Este é Alfred e non é un can pastor. Como que non é un can pastor? Estás pitoña ou que? Quero ir coas outras ovellas. Tanto ten, Rita. É evidente que esta ovella se extraviou e que me confunde co seu can pastor. A ver, conta. Perdícheste do rabaño? Non, eu estou co can pastor. Son as outras ovellas as que se perderon. É que este non é o teu can pastor, é o meu Alfred. E logo é o teu mozo ou que? Non, que vai ser? É o meu... é o meu... Rita e eu somos amigos. A min non me tedes que dar explicacións se estades namorados, alá vos. Xa che dixen que non. Tenche bo xenio a túa moza, meu. Que? Levas ao pé das outras ou vou ter que ir eu soa? Eu acompañábate de bo grado, pero nestes momentos estou á espera dos meus amigos para irmos tomar o té. Pois fai o que che pete, vou eu soa. Alfred, díxonos Rita que había aquí unha ovella perdida. Esa afirmación é correcta. Xa non está aquí, marchou por aí. Como se che ocorre deixala marchar soa? É case a hora do té. Pero Alfred, perdeuse esta soiña. Agora temos de que axudar. Quen sabe onde se metería a coitada? Moi triste ten que estar sen a familia. A verdade é que me sinto fatal por deixala marchar. Oh, moito me pesa. Acolá está, onda aquela árbore. Estás ben, ovelliña? Era sen tempo. Levo máis de 10 minutos aquí á espera de que ese palleiro me conduza onde as outras ovellas. Estás moi enganada, querida amiga. Este palleiro, como ti dis, chámase Alfred e é amigo noso. Non é o teu can pastor. Iso non pode ser. Entón, estou perdida. Nunca máis vou ver o meu rabaño. Ai, que me consola alguén porque estou moi triste. Ovelliña, axudámosche nós a atopalo. Sáeme de diante, palleiro, que a culpa é toda Tranquila, túa. axudámosche nós a volver coa familia. Acórdache algún sitio onde fósedes todos os días? Sí que me acorda. Hai un sitio moi fermoso polo que pasa un río e hai unha pena grande e rosa. Eu non sei onde está iso. Ai, nin eu tampouco, Milo. Eu sei perfectamente onde se sitúa ese lugar, pero négome a axudarlle a esta ovella, xa que tivo un comportamento moi desagradable. Perdóame, palleiriño bonito. Quero dicir, lanzale a fouto cabaleiro. Por favor, lévame ao pé dos meus e recompénsote cun bico grandísimo. Anda, veña, Alfred, sebo con ela. A pobriña perdeuse. De acordo, pero non contedes con que lle acepte nin sequera un bico. Vai ti diante, Alfred, nós seguímoste. Falta moito. Non. Falta moito. Levamos unha chea de tempo a camiñar e non vemos ningún sitio que se nos faga coñecido. Non te agoníes, Olga, que xa falta moi pouquiño. Falta moito. Ala, por fin chegamos ao noso destino. Que sitio máis bonito, e mirade cantas ovellas hai. É mesmo bonito. Mirade, ven aí un can. Quen será? É Alfreda, a miña cadela pastora. O que? Alfreda! Por riba de que me molesto e de que te traio ata aquí, colles e chamasme Alfreda. Non tes vergonza ningunha. A Alfreda é ese can que ven aí, digo, esa cadela. Alfred, unha cadeliña cuspida a ti. Podíades facervos mozos, despois casar e despois ter cadeliños. Boa tarde, amigos. Vexo que trouxeste a miña ovella. Grazas, fostes todos moi amables. Foron moi bos comigo e prometinlle ao Alfred que o había recompensar dándolle un biquiño. Se queres doulle eu o bico. Quen é o Alfred? Pois é o que está agachado detrás do Milo. Boa tarde, que tal? Pra min que namoraron. Que bonito. Non é necesario que me recompenses. Foi un placer axudarlle a esta ovella tan agradable a volver co rabaño. Pero unha recompensa de cando en cando tampouco ven mal. Non é necesario, grazas. Está ben, daquela como queiras. En calquera caso, grazas, amigos. Xa sei que non o fixeches pola recompensa, pero podíaslle aceptar o bico, digo eu. Eu son un cabaleiro, e un cabaleiro non debe aceptar bicos en troco de nada. Certo que recibir un bico de tan adorable dama había de ser ben bonito.